Estamos coa presentación da novena Festa da Mascarada Ibérica, na cal participan 92 máscaras, grupos 45 nesta edición. Os concellos, tanto Vilariño como Viana do Bolo, pois estamos facendo un gran esforzo, gracias tamén á axuda, por suposto, de Robleda e de Jorge. Queremos agradecer tamén ao INORDE e á Diputación o seu apoio que nos dá. Vamos a ver que nos veña bon tempo, que todo salga ben. Esperamos ter un éxito e que a xente poida vir ao pueblo, que disfrute do pueblo e disfrutar da festa. Gracias a todos. Nada, como acaba de decir o alcalde Andrés, vimos a presentar o cartaz do Festival Internacional Mascarada Ibérica Vivo Max, que está na nova edición, que se celebrará os días 26, 27 e 28 de Viana do Bolo en Vilariño de Conso. Primeiro, gustaríame agradecer aos dous alcaldes a labor que están facendo de apoio ás asociacións que presido, a igual que a Asociación Xuntos pro Fulión de Vilariño de Conso, porque, claro, sin os dous concellos, o INOR de Diputación, sin a axuda de o INOR de Diputación e os concellos, non sería posible facer este festival, porque ao final, o que digo en casi todas as entrevistas, as asociacións ao final somos persoas que perdemos do noso tempo e horas de traballo para intentar facer isto, pero claro, necesitamos economía presta nos concellos, e creo que tamén esa economía venos de volta os días 26, 27 e 28, porque traemos moita economía con este festival a un medio rural como pode ser dos concellos tan pequenos como son Viana e Vilariño, que están moi mermados cada vez de población e sobre todo de xuventude. Convidamos a todo o mundo que queira vir a este festival a ver non só a cultura e a tradición que nos van traer de diferentes partes de toda a Península Ibérica. Este ano, como ben dicía Andrés, vamos ter 45 grupos que van vir representados por as 4 provincias da comunidade galega, con agrupacións de Entroido ou de máscaras de inverno das 4 provincias galegas. A maiores teremos tamén de diferentes partes da Península Ibérica. Neste caso virán 3 caretos de zonas diferentes da zona de Portugal, do país portugués, do país veciño. Despois teremos do resto das comunidades da Península Ibérica, virá un grupo de Asturias, 2 grupos de Cantabria, 2 grupos do País Vasco, 3 grupos de Castela e León, un grupo de Extremadura e un grupo de Castilla-La Mancha, de Guadalajara, os Diablos de Luzón, que este grupo será o grupo convidado a participar nas xornadas que facemos de conferencias cos rapaces do Instituto Carlos Casares en Viana do Bolo, que isto será o que empezará o día 26. Tamén convido hoxe a xente para que mañán o que poida vir, na sala de exposicións do Concello teremos a exposición de fotografías da mascarada máis as esculturas de mobiliario do Entroido de Piquico, que é un escultor e pintor nativo de Viana do Bolo, e mañán ás 7 será a presentación. Despois o programa vai ser como todos os anos. O 26 as conferencias a mañá no Instituto, a tarde a partir das 6 recibiremos aquí na sala de plenos a un grupo que ven especial invitado, que é un grupo que ven do norte de Italia, de Sapada. Será a presentación ante os medios de comunicación, máis a benvida aos dous alcaldes, o venres ás 6:30, aquí non son de plenos. Despois ás 8 teremos a participación como todos os anos de 8 agrupacións da nosa comarca, tanto dos dous concellos de Viana como Vilariño, máis de algún concello veciño, máis un grupo de León, que farán cantos de taberna e farán unha ruada por as rúas do pobo. Despois o 26 o 27 sería o desfile en Viana do Bolo. A mañán xa teríamos unha sesión vermú e teríamos o Vivo Market, onde vai haber máis de 28 stands de artesanos que van a traer os seus produtos artesanos á vila de Viana do Bolo. Teremos unha sesión vermú a partir das 12:30 coa actuación dunha charanga. A partir das 5 empezará o 9º desfile Festival de Mascarada Ibérica polas rúas de Viana do Bolo, e a partir das 8
hasta chegado ás 2-3 da mañá, pois teremos pois a actuación de 3 charangas, neste caso pois o grupo Tomolle outra de Viana do Bolo, Charanga Fuego e os festicultores. Despois, o día 28, trasladamos todo o que é o desfile de máscaras e o Vivo Market, pasámoslo a Vilariño de Conso. A partir das 10 poderán tamén disfrutar do Vivo Market, é dicir, de produtos tanto de artesanía como de produtos típicos da zoa, pois habrá tamén un mercadillo, tamén en Vilariño de Conso, e despois, a partir das 11:30, pois as 45 agrupacións, máis o grupo convidado de Italia, pois desfilará por as rúas de Vilariño de Conso. O remate tamén do desfile habrá actuación de a charanga támega, vale? Isto sería o que é a programación. E o resto, pois nada máis, se queredes facer algunha pregunta de algunha dúda que teñades do que é o desfile, nada, é o que digo sempre, agradecer tamén os establecementos de Viana do Bolo e as empresas e xente particular que colabora ca asociación. A todos, gracias por vir hoxe ata aquí a presentación deste festival, que como vedes xa é a 9ª edición, eu creo que é un festival máis que consolidado. Cando empezábamos por aquela data con a mitade de grupos, moito menos da mitade, verdad, Jorge? De grupos nunca creo que pensamos crecer tanto, pero bueno, isto Jorge danos as gracias aos concellos e á Diputación, pero neste caso non é só o factor económico, é o factor social tamén importante. Eu quero dicir que sin as asociacións, sin o traballo del, e sin todos os medios humanos que se poñen neste festival, sería imposible facelo nestes dous concellos, sobre todo en Vilariño, porque é moito máis pequeniño que a Viana, pero, bueno, eu creo que en Viana tamén, sin o factor a materia humana, sería imposible. Eso é porque toda a población se volca neste festival, senón sería imposible consolidalo e ter 92 máscaras, que creo que é moi importante, porque non 92 máscaras se poden ver, pois eu creo que en ningún punto nun festival da nosa península. Corrígeme, Jorge, se me equivoco. Que sean festividades tradicionales, non, hai festivales que mezclan festividade de inverno, bandas de gaitas, festividades sobre a tradición dos mortos, sin en cambio que sea festival exclusivo con de máscaras, pois non. Entonces, a mí só me queda invitarvos a todos a que veñades a Vilariño e a, bueno, neste caso a Viana do Bolo ou a Vilariño. Como se poden ver as máscaras nos dous sitios, pois cada un decide tamén a onde quere ir, e se queredes ir aos dous sitios, pois por nós encantados, porque isto para nós é un retorno económico moi importante para toda a población dos nosos concellos. E visto o cartel, creo que hai actividades para todos os públicos, hai actividades culturales, hai música popular, hai exposicións, hai ese factor importante que é introducir nos institutos e nos colexios as máscaras, porque moitas se recuperan gracias a esta Vivo Más, entroidos moi pequeniños e entroidos novos que veñen este ano, se recuperan, creo, gracias neste caso tamén ao labor que fai Jorge. Así que convidarvos a todos, creo que vamos a ter moi bon tempo, esperemos, e pola miña parte darvos as gracias.